Obradoiro perde a Mike Muscala. A estrés da pasada madrugada, os Atlanta Hawks e o clube santiagués alcanzaban un acordo para a saída do xogador. A cambio, Obradoiro podría percibir alrededor de 300.000 euros. A arestora Muscala está viaxando cara aos Estados Unidos para xogar na NBA. Nos 20 partidos que xogou en España, deixou números espectaculares. Mellor reboteador da Liga con case 8 rebotes de media por partido. Séptimo mellor anotador da Liga con case 15 puntos de media. Por partido foi oitavo en tapóns, case un tapón por partido. Números que converteron no sexto mellor xogador da Liga con 17 puntos de valoración. Vaise Muscala, unha das claves da gran temporada do Río Natura Monpús. O sábado disputou o seu último partido en Santiago. Anotou 15 puntos ante o Juventud, a súa carta de despedida. Non tivo tempo para máis, reclamou no a NBA e esta mañanciña subiu o avión. Poucas horas antes, o presidente Raúl López tiña esperanza de retelo. A nosa idea é clara, que o xogador continúe, estamos encantados, está a afición encantado. Estamos intentando por todos os medios, primeiro, defender os intereses do club. Muscala chegou en setembro como a figura do Río Natura Monbús para facer esquecer a Mesri traspasado ao Real Madrid. Muscala converteuse nun dos mellores xogadores da Liga, o segundo con mellor tiro de dous, e ata foi MVP da xornada tralo partido contra o Tenerife. Sentíase un máis do equipo, como nos dicía aínda o pasado venres. Eu jogo nun equipo con buenos xogadores e entrenadores, e mis compañeros son moi buenos, e para mí é moi ben para jogar aquí en España con a mellores aficionados na Liga tamén. Muscala era o pivote de referencia do Obradoiro cando Oriol Junyent. O catalán lesionouse o sábado. O de Minnesota levaron os Falcons de Atlanta. A afección xo bota de menos. E Moncho Fernández ten un problema. Aínda quedan 14 partidos de Liga. O xogador marcha co permiso do club. Está previsto que Obradoiro ofreza unha conferencia de prensa unha vez que recabe toda a documentación desde Atlanta. E bueno, e con 14 xornadas de Liga aínda por disputar, que supón pro equipo a marcha de Muscala? Preguntamos a Tito Díaz, un dos nosos comentaristas na Liga Endesa. Queda sin pivos. Minerat marchou, Muscala vaise, Oriol tocao, home, Berzins acaba de chegar, ¿no? Estaba verde en todo, fora de forma e fora do xogo, un xogo non fácil, os sistemas de xogo, de defensa e de ataque, que ha tocado. Aí queda a valoración de Tito Díaz. O próximo domingo, o Río Natura Monbús visitará a pista do Herbalife Gran Canaria sen Muscala e sen Oriol. Obradoiro perde a súa parella titular no xogo interior. No Herbalife coñecen esta circunstancia. Para ellos es un hombre importante, ellos vienen en un momento de forma extraordinario, es un equipo además muy complicado de jugar porque hacen defensas pues muy distintas durante el partido y no sabes a lo que te están jugando realmente, pero bueno, ya les hemos ganado en su casa, seguro que es el mejor equipo ahora, nosotros también hemos mejorado, así que yo creo que tenemos que hacer un esfuerzo, sacar este en casa. Non hai confirmación oficial, pero o traspaso podría alcanzar os 300.000 euros para o club, a operación máis rendible que se podía dar, agora hai que buscar sustitutos. Mike Muscala decidiu irse a NBA, decisión persoal. Era unha das estrelas do equipo, virá un sustituto e o mellor poden ser dous. Todo vai depender de Oriol. Que non é ningún traspaso, que non o hemos vendido. Non nos ha quedado máis remedio en todas as circunstancias que negociar para que se marchara. No momento que o jugador dice me voy, aí se nos aparece un problema que ya é insalvable. Evidentemente que la operación económica es muy buena, ¿no? Eso está claro, aunque nadie, como ha dicho el presidente, en el Río Natura Monbús quería traspasar al jugador. Estamos a la búsqueda de un jugador interior que reemplace a Mike. Pueden ser que lleguen dos jugadores interiores, porque sabéis que tenemos lesionado a Oriol. Mike Muscala cambia o SAR pola NBA e deixa un valiro enorme no xogo interior do Río Natura Monbús. Pero ademais dos seus espectaculares números, Muscala é un exemplo de integración dende o primeiro día. Miudinho, sí, canción, yo sé, no, pero voy a aprender, sí. O seu rendimento foi excepcional dende o comezo e non deixou de aprender e medrar da man de Moncho Fernández. Pero ademais de baloncesto, Muscala deixou a pegada dun tipo que igual che poñía gasolina no coche que se arrancaba cunha canción no vestiario. E como cose de encantamento, fun polo ar e vin polo vento. E como cose de encantamento, fun polo ar e vin polo vento.
Pois agora verán a Oriol Junyent, da impresión de que está mellor do esperado, quere volver en dúas semanas. Esta tarde mostrounos o xeonllo afectado. Aparentemente non hai inflamación, e máis, Oriol traballou a marxe dos seus compañeros, estivo na bicicleta que fortalece. Oriol pelexa por evitar o quirófano, o equipo está moi pendente da súa evolución. Oriol é optimista. Pues la verdad que muy bien, bastante animado porque pensaba que era mucho más de lo que ha sido, ¿no? Al final es un esguince en rodilla y en poco tiempo voy a estar otra vez ahí peleando, ¿no? Médicos dicen de unas 2-3 semanas. Los momentos están predestinados y me tenía que pasar y ya ha pasado. La pierna se me queda un poco ahí mal enganchada, un pequeño empujón por atrás y caigo mal y... Una jugada tonta, la verdad que es una jugada tonta. Al principio pensaba que me había roto, pero pues también escuché un crack y piensas lo peor, ¿no? Pensaba en lagrimones, pero por la ovación que me hizo el público, ¿no? Es un sentimiento pues agridulce, ¿no? De que tienes dolor, pero el público te está apoyando como siempre, ¿no? Lo ha hecho y la sensación que se me saltaron las lágrimas y todo. E aquí teñen Alberón, xogador que o Río Natura recupera, tiñou cedido no Marín Peixe Fresco da Leprata, 11 da cantera de Juventud, mide 2 metros, 7 de 19 anos, xogadaleiro a lesión de Iñaki Sáenz e o motivo da súa volta. Dos talentos do baloncesto español que se estancou nos últimos tempos e que quere recuperar o tempo perdido en Santiago. OMS incorporouse esta semana ao Río Natura, xogaba cedido en Marín, na Leprata. Albert OMS chega ao Río Natura Monbus coa lección ben aprendida. Intentar ayudar al máximo nos entrenos e logo ya se verá se hai algún minuto ou non, pero sobre todo intentar ayudar en lo que se poda nos entrenos. OMS dá dous pasos adiante na súa trayectoria ao saltar a Liga Endesa de Endio Marín Peixe Fresco. Un paso adelante considerable, ¿no? Muy importante. Empiezas a jugar con gente físicamente mucho, muy superior a ti y no tienes que poner una marcha, sino tienes que poner dos, porque si no pasan por encima. Pero OMS xa sabe o que é xogar na CB co Juventud. Estreouse con 16 anos e con marchamo de xogador máis talentoso da súa xeración, a do 94. OMS destacou sobre todo nas categorías inferiores da selección española coa que gañou o europeo de Polonia. O Río Natura Monbus incorpora un talento por pulir. Moncho Fernández non puido convocar a Michael Jordan. Aínda que puidese o partido cos canarios, sería moi difícil. O equipo que xaba moi ben, intensísimo, con un sentido colectivo do xogo digno de eloxio. Inda que fóramos todos e viñera Michael Jordan con nós tamén, ia ser difícil. A mala fortuna non lle concede tregua ao Río Natura Monbus. Tras a lesión de Junyent e a saída de Muscala, o último adestramento deixou a escordadura de nocello de Dewar. Mi fisioterapeuta me decía hoy en WhatsApp: este Murphy es un hijo de... Entonces, sabes, lo de la ley de Murphy, se enferma uno y enferman todos. As circunstancias sinalan agora a xogadores como a Mario Delas. Mario tiene que dar un paso adelante. No, es el Obradoiro el que tiene que sacar las cosas adelante, ¿no? Mario ha sido eliminado en los tres últimos partidos precisamente por no ser un jeta. O Río Natura Monbus está obrigado a se reinventar no medio da temporada. Está claro que ahora estamos en una fase de transformación, ¿no? El equipo se tiene que reajustar a los roles nuevos y seguramente a las nuevas piezas que lleguen en el futuro, ¿no? As ausencias fan que a nova fichaxe, Kaspar Berzins, teña que dar un paso adiante na súa adaptación. Na xenda de Berzins figuraban hai unha semana palabras como axudar, complementar. Mais a marcha de Muscala e a lesión de Oriol mudáronas por xogador clave, referencia. O pivote asume o cambio. Nunca podes predecir cosas e... Claro que para o equipo non é bueno. E advirte que aínda lle queda para estar físicamente a tope. Consideracións de Berzins antes de emprender viaxe a Canarias. Río Natura Monbus xoga ali mañá sen os mencionados Muscala e Oriol, pero tamén sen Sanz, coas incógnitas de Dewar por unha escordadura de nocello e de Luz aqueixado de gastroenterite, e co rapaz OMS disposto a estrearse na rotación. Todo un papelón. Ahora somos un equipo máis... unpredictable, impredecible, y un poco cambiado nuestro juego. Vamos a ver cómo va. Unha invitación heroica ante o quinto clasificado do campeonato, nunha cancha das máis complicadas da ACB e fronte a historia, esa que indica que Obradoiro só gañou ali unha vez, e foi precisamente a campaña pasada.